Vamos a dar comezo entón a sesión extraordinaria do Pleno do Concello, sendo o 28 de outubro ás 9 en punto. Hoxe presentamos dous puntos. O primeiro deles é aprobar participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios, competencia municipal, pos-más adicional 4/2025 da Diputación Provincial da Coruña. Antes de expor o punto, expor votar a súa urxencia. A súa urxencia da inclusión deste punto no Pleno ao estar sin ditamen da Comisión Informativa. A urxencia ben precedida porque foi un pos totalmente extraordinario que temos que agradecer a Diputación da Coruña, non contábamos con el, no cal nos aporta o noso Concello, vou a decir, a cantidade exacta de 399.992,44 euros. Entonces, dentro desa aportación que nos fan, divídeno en dúas fases. A fase do que queiramos deixar para o pago de facturas, para gasto corriente, que a fase é dende, dende o 6 ao 31 de outubro, de aí que convoquemos este pleno con anterioridade, e despois van a abrir unha segunda fase que é dende o 31 de novembro ao 30 de decembro, por si algún concello quere deixar para proxectos. Entonces, a urxencia non convocar a Comisión Informativa pois ben precedida dos tempos. Voulle pasar un turno de palabra ao grupo da oposición. Vamos a pasar a votar entón a súa inclusión. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado por 7 votos a favor e 5 abstencións. Paso entón a expor brevemente este punto. Bueno, como mencionaba, todos sabemos que os concellos están vivindo da Diputación da Coruña. Todas as obras que ven a xente de Santa Comba e os 93 concellos que compoñen a Diputación da Coruña están vivindo en maior medida, sean dun color ou doutro, de criterios objetivos da Diputación da Coruña, dai ese agradecemento. Constame que a maior parte de concellos que xa celebraron os plenos deixaron todo ou casi todo para gasto corriente. No noso caso, imos a deixar para gasto corriente a cuantía que vou mencionar ahora, que son 267.997,07 euros para ese pago de facturas. Mencionar, non corresponde hoxe, pero simplemente vou mencionar despois no seguinte turno que obras vamos a meter no resto de cuantías que supoñen 131.995,37 euros que levaremos ao pleno ordinario de novembro. Para que? Para non convocar outro pleno e que non haxa certos gastos. Métome en antecedentes, logo de ver que o expediente que se tramita referente ao Plan Provincial de Cooperación ás Obras, Servicios de Competencia Municipal, pos-más adicional 4/2025, e de ver que, punto número 1, o Pleno da Diputación Provincial da Coruña na sesión realizada o 3 de outubro do 2025 aprobou a modificación de bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, pos-más 2025, para engadir a base 15 coa finalidade de regular o pos-más adicional 4/2025 destinado aos 93 concellos da provincia da Coruña. Punto segundo, na circular do organismo provincial de outubro de 2025 referente á elaboración do pos-más 4/2025 para gasto corriente, reducción de débeda coa Deputación ou investimentos financeiros sostibles aplicando os criterios de reparto do pos-más que constan na base 4.1, indícase que o importe da achega provincial asinada a este Concello, o Concello de Santa Comba, é de 399.992,44. Fago un paréntesis dicindo que novamente o noso Concello volva a ser dos da áreas de Compostela dos que máis asignación teñen. Punto número 3, o pos-más adicional 4/2025 aprobarase en dúas fases e o Concello poderá participar nunha soa fase ou nas dúas ata esgotar o importe asignado neste plan. Que quere decir? Pois si os concellos queren destinar, como é o caso de Vimianzo, por decir todo para gasto corriente, pois simplemente celebran este pleno, meten todo para gasto corriente e pois non habría obras, que non é o noso caso. A primeira fase incluirá as solicitudes de financiamento de gasto corrente e de reducción da débeda dos concellos coa Diputación pola utilización de préstamo provincial. Previsiblemente se aprobará
por esta Deputación no mes de novembro de 2025 coa finalidade de poder transferir aos concellos o importe aplicado ao financiamento do seu gasto corrente ao longo do mes de decembro do 2025. Por iso, o primeiro plazo de presentación de documentación é curto, dende, o que comentábamos antes, dende o 6 ata o 31 de decembro ás 3 horas. A segunda fase incluirá solicitudes de financiamento de investimentos financieramente sostibles e, previsiblemente, a súa aprobación se realizará no primeiro trimestre do ano 2026. O segundo prazo de presentación de documentación, o que comentábamos, para investimentos, estenderase dende o 3 de novembro ata o 30 de decembro ás 3 horas. O obxectivo municipal na primeira fase deste plan é destinar á achega provincial 267.997,07 euros ao financiamento dos gastos correntes solicitados polos servicios obrigatorios de competencia municipal do exercicio 2025. Considérase prioritario nesta primeira fase dar resposta a situacións e a necesidades concretas que permitan unha maior disponibilidade orzamentaria para facer fronte ao pagamento das débedas con proveedores nos prazos legalmente establecidos. De acordo ao anterior, elevo ao Pleno da Corporación a seguinte proposta. Punto número 1, participar na primeira fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, denominado POSMAS adicional 4/2025 da Deputación da Coruña, cuyas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade e solicitar a aplicación da achega provincial asignada co obxecto que se indica a continuación. Gastos correntes, o que comentábamos, 267.997,07 euros, reducción de débeda do Concello coa Diputación, 0 euros. A achega provincial, o total, son 399.992,44 euros, dos cales para unha segunda fase que, repito, presentaremos no pleno de novembro, no pleno ordinario, quedaría de 131.995,37 euros. Segundo punto, autorízase a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social, nas cales se acredita que o Concello está corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Punto número 3, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Paso un turno da palabra ao grupo da oposición. Boas noites. Teremos, pois, unha aportación do POS, en este caso un adicional, como se ten feito os outros anos, paralelo ao que decimos cando se trae o POS inicial, pouco que aportar, no sentido que ustedes mesmos a fan a distribución, non contan con nós, entonces sempre decimos que nunca vamos a estar en contra de ninguna subvención, ben sea da Xunta, de calquer ente administrativo superior ao Concello ou, como neste caso, na Diputación, en contra, e, máis que nada, o noso sentido va a ser de abstención, xa que non se conta, e ademais con nós, a partir de vostedes teñen maioría suficiente para sacalo adiante. Vale, nada. Bueno, simplemente mencionar que aquí falábase de que se podía tamén pagar préstamos que solicitara este Concello a Diputación. O Concello de Santa Comba ten que saber que nós estamos pagando préstamos dos antigos gobernos de máis de 1 millón de euros que solicitaron para diferentes obras. Que sempre se dixo aquí, eu acórdome que se decía que eso non hai que devolver. Pois estáse pagando de cada pos que chega, non neste caso, estamos apartando uns cartiños para pagar a deuda que deixaron os anteriores que estuveron. Mencionar tamén que, quizás non proceda ahora aquí, pero avanzar que o resto de cartos que imos a presentar, repito, no seguinte pleno, que son, un segundiño, só debería saber de memoria, pero 131.995 euros vais a deixar para 4 obras dun proxecto único, que van a ser o acceso á cova, o lugar da cova, hasta a ponte, vamos a pegar un aglomerado que está bastante mal, tamén o linde que temos de Vilar Queimado con Moucos, hasta a ponte de Moucos, vamos a deixar con a capa de 5 centímetros do aglomerado, e despois vais a deixar po núcleo de Castro de Freixeiro, simplemente se deixa sin facer unha parte interior que está en hormigón, que está bastante ben, temos que facer o que peor está, e tamén en Randufe, unha parte que queda en Randufe, e con eso penso que quedaría empatenado o Randufe,
Bueno, isto non quere decir que non teñamos outros compromisos, pero todos xuntos non o podemos facer. Hai moitísimos compromisos, guión necesidades, como son a famosa carretera de San Salvador, que se está traballando nela, como é tamén a carretera de Boimente, que probablemente, se podemos, se vai a meter no POS 2026, penso que sí. Hai ideas tamén, moitísimas ideas, sería importante tamén esa unión que hai entre Bazar e Porto Vilar, esa carretera en aglomerado sería un adianto para toda esa xente, tamén en Padreiro, a renovación de firme en Padreiro, etcétera, etcétera, etcétera. Dicen uns exemplos solo, hai moitísimas máis memorias, vale, moitísimas, está valorado moitísimas necesidades que temos en Santa Comba, simplemente é un exemplo, non me vayan a decir despois ventosa pa canto, vale. Paso un segundo turno ao grupo da oposición. Nada, que decir agora. Vamos pasar entón a votar. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado. 7 votos a favor e 5 abstencións. Vamos a pasar entón ao segundo e último dos puntos, que é a modificación da ordenanza reguladora de protección de camiños municipais en relación coas operacións forestais, accesos ás fincas de conservación das mesmas. Antes de entrar en profundidades, hai que votar a inclusión, porque está sin dictamen, a inclusión por urgencia. Isto foi o pleno, iba a organizarse solo para levar o do gasto corrente da Diputación e decidimos meter isto, vale? Por eso non se pudo entregar, convocar a Comisión Informativa a tempo. Paso yo un turno ao grupo de oposición. Non temos nada que aportar. Pasamos a votar a súa inclusión. Abstencións? Hola. Votos a favor? Vale, queda aprobado. Vale, modificación da ordenanza reguladora de protección de camiños municipais en relación coas operacións forestais, accesos ás fincas e conservación das mesmas. Vou entrar un poquinho en antecedentes. Vale, no ano 2017 creábase unha ordenanza, a aprobación inicial da ordenanza municipal reguladora de protección de camiños en relación coas operacións forestais, que se aprobou definitivamente, apareceu no BOP oficial da provincia número 18, o 25 de xaneiro do ano 2018. Uns anos despois, o 22 de xullo do ano 2022, fíxose unha modificación desa ordenanza que quedou definitivamente aprobada o 13 de outubro do ano 2022. Hoxe teremos aquí modificar un artigo, o artigo número 6 no seu apartado número 5, que é o seguinte: coa finalidade de protexer a rede viaria municipal e evitar grandes danos nos camiños non asfaltados polos que transitan vehículos de gran tonelaxe, prohíbese a saca de madeira polos citados camiños non asfaltados, solo non asfaltados, os meses de decembro, xaneiro e febreiro, debido a que previsiblemente as condicións meteorolóxicas son máis adversas nesas épocas. Imos a eliminar este apartado, vale? E eliminando este apartado conleva tamén que hai que eliminar o que hai que modificar ou eliminar, suprimir, mellor dito, o apartado de infraccións. No artigo 12, as infraccións administrativas desta ordenanza tipifícanse en leves, graves e moi graves, constitúen infraccións moi graves incumplir o que acabo de decir con anterioridade. Vale? E agora vou entrar un pouco máis en profundidades. Creouse unha norma no ano 2017. Modificouse no ano 2022, pero, corríjame se me engaño, non se cumplía. O sea, se se crea unha norma, as normas hai que cumplirlas. Este equipo de goberno foi capaz de aplicar a norma creada, non vou decir con ou sin acerto, unha norma que se creou nos antigos gobernos, pero se se crea hai que cumplirla. E nós fomos capaces de facer cumplir esa norma, co rebumbio que hubo todo. Vale? Entón, esa norma, entre outras cousas, o que indicaba é que as empresas madeiristas teñen que entregar un aval, teñen que depositar uns cartos no Concello para facer retirar madeira. Vale? Outro dos puntos era que tiñan que mandar por registro unha notificación, ese é o segundo punto, de onde iban a retirar esa madeira, despois informar ao Concello por medio de fotografías ou por medio da policía. Entonces, vimos que non se estaba incumplindo e vimos tamén que
esas empresas madeiristas, igual que ao mellor outras empresas, crean uns contratempos e uns deterioros nos camiños. Desde que entramos, de 21 empresas madeiristas, que controlo, que suelen retirar, hai 2 ou 3 que máis, pero 21 a 22 empresas que están retirando madeira en Santa Comba, no término de Santa Comba, todas, tarde ou temprano, todas cumpliron e presentaron o aval pertinente. Punto número 2, e donde houve así algún problema máis, é indicar onde van a extraer a madeira. Hai que ser comprensivos tamén, porque unha vez eles están extraendo madeira e notifican que van a extraer aquí, o resto de veciños, aproveitando, negocian e ao mellor teñen que pasar por outro camiño que non notificaban. Levamos máis de varias dúcias de sancións que, se non me engaño, corríjame na oposición no seu turno, se non me engaño, nunca se meteron unha sanción a unha empresa madeirista. Meteronse sancións. Meteronse sancións porque incumplían a norma, non é por capricho. As normas están para cumplilas. Entón, meteronse sancións. Falei en varias ocasións con eles e, neste caso, antes de preparar esta ordenanza, hubo reunións con intervención, houve reunións con responsables tamén das áreas e decidiuse facer isto, eliminar esos meses. É un guiño a esas empresas porque están empezando a cumplir. Entonces, temos que intentar convivir todos. Vamos a ver como funciona este ano e se po ano que non funciona, podemos volver ao anterior ou incluso ser máis restrictivos, pero hai que ter en conta unha cousa, cando se fai unha norma hai que cumplila, senón isto sería unha anarquía, sería unha feira. Entonces, desde aquí, doy as gracias tamén ás empresas que actualmente a maior parte deles sí que están cumplindo, e estamos entrando nunha dinámica que é o que penso que é o que temos que facer. Comunicarei ás empresas, personalmente a cada unha, personalmente non, por teléfono, senón van a ser moitas reunións, e creo que imos que entrar unha boa dinámica. O que está fallando quizás é a relación entre a xente que leva esas asesorías ou a xente que gestiona ese papeleo e o Concello. Entón, temos que ter, no mundo que vivimos, cos canales digitales que hai e todo, temos que ter máis relación, e incluso, de alguna maneira, aproveitarnos, entre comillas, desas empresas, que hai que arreglar un camiño, dámoslle un tempo, non se arregla dun día para outro, e ao mellor podenos axudar a abrir unhas conetiñas, etc. Eu penso que é un guiño, e quero recordar ahora unha conversación que tuve con unha amiga periodista que se chama Alejandra Plaza, que me falaba de dar pasos atrás na vida. Damos un paso atrás para dar 2 pasos adiante. Entón, creo que é a labor política que hai que facer. Sí que se están arranxando camiños, ainda estuveron outro día tamén ali na zona de Ventosa, vale a redundancia, se mencionei 2 veces, e de alguma maneira estamos intentando ter máis contacto con eles. Isto non é unha solución definitiva, incluso hai empresas da madeira que me están solicitando que meta un impuesto por hectárea, recollida. Que quere decir iso? Que eles abonarían os cartos e depois o arreglaríamos nós. Eu así non me gusta moito. Por qué? Porque, ahora, da verdad, hai que tramitar todo, a nosa cuadrilla está para outras cousas. Se contratas a empresas, sabemos o problema que teñen os concellos ahora mismo, que as empresas de construción, que, por certo, nuns anos vai haber problemas serios para sacar as obras adiante, por diferentes factores. Entonces, eu creo que o ideal nesto é ter máis relación con eles, máis relación, e intentar chegar a consensos. Vamos a probar un ano, e se non funciona, sempre podemos volver ao anterior. Entonces, elimínase eso e modifícanse con eso as sancións graves relativas a ese capítulo do apartado 6.5. Por todo elo, tendo en conta a Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local e o texto refundido das disposicións legais vixentes en materia de réxime local, aprobado polo Real Decreto Legislativo 781/1986 do 18 de abril, así como establecido na Lei 39/2015 do 1 de outubro do Procedemento Administrativo Común das Administracións Públicas, propoño os seguintes 3 puntos. Primeiro, que se someta a aprobación inicial do Pleno da Corporación a modificación do artigo número 6 e o artigo número 12
do texto da ordenanza para incluir as modificacións que mencionei con anterioridade. Punto número 2. Unha vez aprobado provisionalmente, someterase o expediente a información pública no taboeiro de anuncios do Concello e no boletín oficial da provincia durante 30 días, dentro dos cales os interesados poderán examinar o expediente e presentar as reclamacións que o estimen oportunas. Punto número 3. Finalizado o prazo de información pública, adoptarase o acordo definitivo que proceda resolvendo as reclamacións presentadas. No caso de que non se presentaran reclamacións, entenderase definitivamente adoptado o acordo, ata entón provisional, sen necesidade de novo acordo plenario. O acordo de aprobación definitiva e o texto íntegro da modificación publicaránse no tabuleiro de anuncios do Concello e no boletín oficial da provincia, momento no cal entrará en vigor. Así mesmo, o devandito acordo de aprobación definitiva notificarase a aqueles interesados que presenten alegacións no caso de que as presenten. Esperemos que non. Senón, pois había que resolvelas e tardaría máis. Paso yo un primeiro turno ao grupo de oposición. Tenemos aquí unha ordenanza que se había aprobado precisamente na nosa legislatura precisamente para intentar regularizar a situación que se estaba vivindo e como pon na exposición de motivos a finalidade é velar pola debida conservación dos camiños e das vías públicas en relación cos danos e desperfectos que se podan sufrir os mismos como secuencia das operacións de saca de madeira e usos equiparables. De feito, dice na ordenanza ben claro que o uso de camiños e vías públicas municipales en condicións óptimas é un dereito para toda a comunidade de usuarios e exixe unha intervención administrativa. Daí nacera esta ordenanza que no goberno que tuvemos nós, como nas que nos sucederon, se aplicaba, se exigía aos empresas que a cumpliran, se falaba con eles cando había algún desperfecto, sempre houve compromiso, para eso estaban as fianzas que se colocaban, e nunca houve que ver a tensión que vimos neste goberno, como decía vostede, de poñer sanción tras sanción, porque antes de sancionar tamén se pode falar ca xente, porque se comprometen e cumplen a ordenanza tampouco non fai falta chegar a sanción, pero bueno, como di usted, ahora parece que dá un paso atrás. Bueno, pois se dá un paso atrás, este é responsable de dalo, e se considera que realmente toda esa xente que denunciou pois non tiña por que denunciala, esa é o seu parecer, pero nós non vamos a entrar aí. Se decide sacar esta cláusula, se valorará ao estado ao que se chega, nos considerábamos que era necesario mantela. De feito, aquí pon ben claro que realmente o que se trata de facer con este cambio é precisamente de evitar os problemas que se están a ter as empresas do sector. O sea, primeiramente, levamos 2 anos e medio dándolle realmente, atacándoos con sancións, e agora parece ser que os vamos a apoiar. Bueno, pois se queremos apoiar o sector, ben apoiado sea. Outros consideramos que en vez de denuncialos e de poñerles sancións, eran xa cuestión de falar con eles sin chegar a este extremo. Entón, estamos en un momento en donde vemos que, por un lado, sancionamos e agora queremos só os buenos. É decisión súa e aí non vamos a intervenirnos no que queira facer. Se esa forma de facer política, de primeiro denunciar e logo intentar arreglar o tema, pois este mismo é, como se diría, un cambio de opinión, pero con vostedes estamos acostumbrados a estas situacións. Cambio de idea, cambio de opinión, chámelle como queira. Bueno, a política, eu penso que incluso podemos trasladalo á política nacional. Se se dera un paso atrás non teríamos os escándalos que hai ahora a nivel nacional de todos os partidos, de todos os partidos, que se traslada a nivel local. Entonces, isto penso que é o que deberían de facer todos os políticos, ao igual que deberíamos de intentar levarnos todos ben, ao igual que deberíamos de intentar non ter 35 perfiles falsos tendo 50 pico anos nas redes sociales, etc. O sea, a teoría sabémola todas, pero dar un paso atrás é que é a base da democracia, chegar a consensos. A min pareceme perfecto, aquí díxose que queremos ser los buenos, non quero ser o bueno, sigo sendo exactamente o mismo, aplico as normas, para iso veño, con certo criterio e certo rigor, que para iso me votou a xente e para iso temos unha maioría absoluta. Para ter criterio e rigor, non para porque se enfade un e veño despacho, hai que me metes unha multa e non che voto. O sistema non vai así, hai que ter un criterio, que é o que lle faltou a este Concello durante moitísimos anos, e sabemos todos e todas. Antes de sancionar, falar, comentou a señora Pose. Cando entrei a gobernar, os primeiros meses, mandei 3 comunicacións ás empresas madeiristas, a todas.
o responsable, e non cumpliron, falouse. Se non cumples, tens que ter unha sanción. Por qué? Porque, cando entramos a gobernar, viñame xente por aquí de camiños que se fastidiaron fai 2 anos, ou 1 ano antes de entrar, ou 3 anos, e que petaron a porta da alcaldía e non estaba a alcaldesa pertinente, que estaría en outros asuntos, vale? Ou non nos atendían, ou non nos arreglaron. E tuvemos que facernos cargo nós. Entonces, claro que a ordenanza indica, e as normativas ou que corresponda, que teñen dereito a andar polos camiños. Porque tes un dereito, pero tamén tes un deber. E se non cumples un deber, a miña labor fiscalizadora deste Concello é facer cumplir as normas, que para iso está. Entón, difiero moitísimo. Vese que na política temos que ter posturas diferentes. Tamén hai outra cosa que temos que analizar. Hai outra cosa que, claro, indícanse esos 3 meses como se foran os que máis choven. E o ano pasado non coincidiu. A ver, a lógica di que en diciembre, enero, febrero, vai a chover máis. Ao mellor coincide este ano. Non pode ser un criterio uns meses. Temos que chegar a outro tipo de consensos entre todos. E o que me gusta de certas empresas que non creei confrontación, fixen aplicar a norma, falouse con eles e aplicouse, guste máis ou menos. Porque non gusta unha cousa non se pode deixar de aplicar. Senón, para que eres un representante do Concello? Para ser unha marioneta que anden contigo? Non, hai que facer aplicar as cousas con un criterio e con rigor e a xente vai no valorar. E se non o valora, entrarán outros que volvan ao anterior e cando peten no despacho, oye, cámbiame o plan de ordenación, ou oye, non me metas esta multa que non che voto. Non, hai que ter un criterio. Quedas mal hasta con esa persona, jova. Xa, unha norma é unha norma, non hai problema ningún. E non había que pagalas, é que eu entendo que se falara, non dudo que en algún momento se falaran os antigos gobernos, pero é que non hai registro de ningún tipo de sanción e non había avales presentados, non se cumplía a norma. Eso sabémoslo todos, non se cumplía esa norma. Necesario mantela, comentan que igual é necesario mantela. Para que vamos manter unha cosa se non se facía cumplir con anterioridade? Por eso podemos pôr normas e todo e nadie as vai a cumplir. Denuncialos? Pois por supuesto, non é denuncialos, é facer, aplicar unha normativa que non está cumplindo. Paso no segundo turno. Claro que viñan os veciños a reclamar, non facía falta que fora o Concello porque eran as propias empresas as que se encargaban de arreglar os desperfectos que habían feito, con maior ou menor premura en función moitas veces das situacións climatológicas que a veces non se podían arreglar en ese momento. Todo a xente que chegou a este Concello atendiuse en un momento ou en outro sin problema de se estaba a alcaldesa ou non estaba a alcaldesa ou igual estaba en outro país de vacacións, parece ser, e non se pode atender a xente, pero habría que quede no seu sitio. E si se presentaban avales para que se podera levar a actividade adiante. Bueno, en vacacións ou atendendo os negocios privados, que é o que se estaba facendo antes. Non é ser duro, é a realidade. Antes petabas na porta e tiñas que ir onde tiñas que ir. Vamos pasar entón a votar. Mentira. Bueno, pois mentira, eso non pasa nada. Non se preocupe, cando volva a ser a alcaldesa en maio de 2027, pois non hai problema. Retomaremos todo e modificará as ordenanzas e farás cumpliras. Facías cumplir moi ben, por eso tiña aquí a todos os veciños. Vamos pasar entón a votar. Entendo que votarán en contra. Votos a favor? Abstencións? Pois non. A medias. Queda aprobado. Bueno, venga, levantamos a sesión. Moitísimas gracias.